Esta noite decidimos que Nelly está fora de Bailamos. Bueno. Habrá que mandarlle un soudo a Negreira, non? Bueno, non cheguei á final, pero, chicos, ganadora, Negreira ganadora e eu tamén. En Negreira adórante, pero en Bailamos tamén. Por iso che preparamos un vídeo fermosísimo do teu paso polo programa. Boas noites, Nelly. Hola. Outra compañeira de orquestra. Bailamos foi unha experiencia con todas as letras. Tuvo cosas super positivas. Volvería a repetirlo 1000 veces. Pero tamén, bueno, hubo momentos que non me sentirá así nunca. Creemos que podes facer os teus movementos moito máis grandes. No es que tengo algo contra ella, es que la relación entre nosotros no empezó bien. O programa para min foi unha cousa moi intensa, tanto para ben como para mal. E viví moitas cousas que tampouco pensaba vivir, e enfronteime a moitas cousas que tampouco pensaba facer. Para min, dentro do programa hai 3 persoas esenciais, Emily, Iria e Alex, porque estiveron aí desde o principio. Nelly, Pablo, unha meixa, épale! Vamos a facer aquí unha confesión. Eu vi a Liga dos Cantantes e Ángel era mi favorito desde el primer programa, uno hasta el final, o sea, me encantaba. Si a mí me din, fai uns meses, que vou estar na tele bailando con Ángel, me da parra, que non me lo creo. Nelly é a gañadora! Che lo sei que che custou porque eres tímida. Que chico, que non son tímidas, son pouco sociable, pero non son tímidas. Sonido de abajo, pizarra, suena. Las puntas, espera, una cosa. Bailamos moito máis do que se ve na tele. Que é unha experiencia moi enriquecedora e que todo o que vou a recoller aquí, tanto bo como malo, me vai a servir como mellorar tanto como bailarina como persona.